Bo día a todos e a todas. Damosles a benvida á xornada Como cumplir ca RGPD e coa LOPDGDD na túa empresa, organizada por Computer 3. Hoxe impartirá a ponencia a relatora Laura Huerta, responsable da área de Seguridade e Protección de Datos de Computer 3. Antes de comezar, aconsellámosles o uso de cascos para unha correcta audición da xornada, maximizar a pantalla para optimizar a visualización do contido e recargar a páxina se houvese algún tipo de corte ou interrupción. Ademais, recordámosles que poden ir facendo preguntas a través do chat para trasladarllas á relatora ao final da xornada. Lembren que para interactuar no chat deben estar logueados. Agradecemos, ademais, que cubran en internet o rexistro de asistencia. Moitas grazas e damos comezo á sesión. Benvida, Laura. Bos días. En primeiro lugar, dar as gracias ao Gaiastés por contar con nós e permitirnos trasladarlles a información acerca do proceso de implantación do RGPD e da LOPD. Falando un pouquiño da normativa, a idea desta xornada é o proceso de implantación do RGPD na súa empresa dunha forma eminentemente práctica. Trátase, a marxe de que todos xa coñecemos a normativa, sabemos un pouco cales son as características principais, coñezamos en realidade cales son os pasos así. En un segundo lugar, introducimos que é unha moi coñecida, en determinadas empresas e tamén da administración. Non se me vale, perdonade que me din que teño que non teño moi boa conexión. Un segundiño. Vale, e continuar si realmente non hai ningún problema técnico. Ben, espero que me esteades escoitando correctamente. Mellor. Vale, díxenme que mellor, entón continuamos. Comentaba que tamén introduciremos unha pequena perspectiva sobre o exercicio dos dereitos que contempla a normativa de protección de datos e, por último, esperamos a servicios da sociedade, da información e do comercio electrónico que establece unha serie de obrigas en as informacións que deben conter as páxinas web desde o punto de vista legal. En primeiro lugar, estas son as normas que imos a ver hoxe, de forma moi puntual, evidentemente, e que imos a revisar. Todos ha coñecido xa o RGPD, o Reglamento Xeral de Protección de Datos, que se aprobou no ano 2016, entrou en vigor, pero non foi a Lei 318 de Protección de Datos e Garantía dos Dereitos Digitais, a lei española, que, digamos que, reemplaza a anterior lei, pero que neste caso está supeditada ao reglamento, porque o reglamento é un reglamento directamente vinculante, un reglamento aplicable directamente a todos os reglamento. Por último, incidiremos tamén sobre a Lei 34/2002, que era a que comentaba anteriormente de servicios da sociedade de información e do comercio electrónico. Que proceso temos que seguir para adaptar a nosa empresa á normativa de protección de datos? Pois aquí vémoslo de forma moi esquemática. En primeiro lugar, teremos que elaborar o noso rexistro de actividades de tratamento. Imos a ver a continuación cada un destes pasos de forma máis detallada. En segundo lugar, levar a cabo análisis de riscos e, en determinados casos, a avaliación de impacto. Veremos en que consiste. Temos que ter en conta dende o inicio do proceso a protección de datos dende o diseño e por defecto. Temos que aplicar unha serie de medidas de seguridade e unha serie de protocolos que veremos a continuación. En determinados casos, imos a ter que designar a un delegado de protección de datos ou pode ser recomendable designar o delegado de forma voluntaria e temos que levar a cabo procesos de verificación de cumprimento. Ben, en relación co proceso a seguir, en primeiro lugar, é esencial elaborar o rexistro de actividades de tratamento. O artigo 30 do RGPD establece a obriga da empresa de identificar
cales son as actividades de tratamento que se levan a cabo. Cando falamos de actividades de tratamento, de que falamos? Pois falamos daqueles tratamentos de datos que levamos a cabo dentro da entidade. Nunha empresa, prácticamente en todas, un dos tratamentos de datos que pode ser o de datos de clientes. Cando falamos de datos, sempre nos estamos referindo a datos de carácter persoal. Perdoade que me din que se... Vale, un segundiño, que temos un pequeno problema técnico. Un segundinho máis. Que acaban de avisar de que se deixou de compartir. Parece que hoy temos múltiples problemas técnicos. Un segundo. Vamos a compartir a pantalla. De novo. Vamos a ver. Teño un ayudante, perdoade. Ahora creo que sí, non? Vale, xa me confirman de que sí, que se está compartindo. Ben, perdoade. Vamos entonces a continuar. Estábamos no que era o rexistro de actividades de tratamento. Por tanto, explicábamos que tiñamos que identificar no momento inicial cales son as actividades de tratamento que se levan a cabo por parte da entidade. Facía referencia ao feito de que temos que identificar claramente cales son os datos sobre os que se aplica esta normativa. A normativa de protección de datos aplícase sobre datos de carácter persoal, de acordo? Entón, sempre temos que ter claro que aqueles datos asociados a persoas xurídicas, sociedades, comunidades de bens, etc., estarían fora do ámbito de aplicación. E estarían nesta ámbito de aplicación aqueles datos referidos a persoas físicas, non somente particulares, sino tamén, por exemplo, profesionais, liberais, autónomos, neste caso tamén lle resulta de aplicación normativa. Por tanto, o primeiro que temos que facer é identificar as actividades de tratamento que se están levando a cabo. Poderíamos ter, por exemplo, alumnos, se somos unha academia, por exemplo, poderíamos ter datos de clientes, como comentaba antes, se se trata de un centro sanitario, os datos de pacientes, diferentes tipologías de datos en función de cada caso. Hai unha excepción que establece o artigo 30 do RGPD en relación que non obriga de levar a cabo o rexistro de actividades de tratamento. Esta excepción establece para aquelas organizacións de menos de 250 traballadores, pero establece un matiz. A excepción dice que, a menos que o tratamento que realice poida entrañar un risco para os dereitos e liberdades dos interesados ou que non sea ocasional ou que incluya categorías especiais de datos persoais. Que ocorre nestes casos? Que prácticamente esta casuística que aplica a todas as empresas de menos de 250 traballadores. Sobre todo o feito de que non sea un tratamento ocasional. A maior parte dos tratamentos que realizan as empresas permanecen no tempo. Por lo tanto, hai múltiples informes da Agencia Española de Protección de Datos donde se estipula claramente que si é non só recomendable, sino necesario, levar a cabo o rexistro de actividades de tratamento. Por qué? Porque, ademais, para levar a cabo o paso posterior, que é a análisis de riscos, se non temos identificado adecuadamente os tratamentos de datos que imos a levar a cabo, sería inviable poder executar análisis de riscos. Por lo tanto, temos un primeiro paso que é o rexistro de actividades de tratamento e un segundo paso que é análisis de riscos. O enfoque do risco é un enfoque que introduciu o regulamento dentro do que é a normativa de protección de datos. Isto non existía ca anterior norma e moitas empresas non son conscientes de que este enfoque cambie sustancialmente ao modo no que se leva a cabo a implantación da normativa de protección de datos. Por qué? Porque non é suficiente con identificar os tratamentos de datos. Antes, supoño que algúns recordaredes que incluso tiñamos que notificar o que eran os ficheiros o Rexistro Xeral da Agencia Española de Protección de Datos. Ahora non é suficiente con isto, temos que ter simplemente un rexistro a nivel interno de cales son os nosos tratamentos e, posteriormente, o que temos que facer é levar a cabo o análisis de riscos. Este é un concepto que existía en outros ámbitos normativos, por exemplo, na Lei de Prevención de Riscos, por suposto, que por excelencia neste ámbito, pero non son estes, sino en outros moitos de cumplimento legal. Neste caso, temos que facer, pues, en primeiro lugar, definir o alcance sobre o que vamos a facer o análisis de riscos, neste caso será normalmente a empresa, identificar os activos
identificar cales son as ameazas, pois ameazas neste caso pode haber múltiples casos, poden ser ameazas desde o punto de vista do sistema de información, pois que accedan persoas non autorizadas, que pode haber algún ataque externo, que pode comprometer a disponibilidade, a confidencialidade ou a integridade dos datos. E, unha vez identificadas as amenazas, identificar tamén cales son as vulnerabilidades que temos dentro do sistema de información e, unha vez feito todo este proceso, avaliar o risco e tratar o risco. Para tratar o risco, temos que levar a cabo unha... Laura, discúlpame un segundiño que, bueno, estános comentando a xente do chat que segues escoitando con interferencias. Non sei que che parece reanudar a chamada de Zoom por se acaso hai algunha interferencia, digo porque, bueno, están interactuando bastante e é unha pena, non, xa que amosan bastante interese. Vou a pôr na pantalla do streaming que reanudamos nuns intres para que Laura poda reanudar a chamada e nada, no tempo que lle dé a Laura, se podes, porfa, sair do Zoom e volver a conectarte e retomamos desde esta, porque sí que escuitan pero entrecortado, entón. Vale, moi ben. Sinto. Nada. Bueno, pois retomamos de novo a xornada. Moitísimas grazas, Laura, e disculpade os asistentes. Nada, Laura, de novo cando queiras. Gracias.
Bueno, continuamos entón, disculpade por estes fallos técnicos do directo. Ben, continuamos no punto que o deixáramos, a avaliación de impacto. É un segundo paso en relación co análisis de riscos. Unha vez que realizamos o análisis de riscos, podemos identificar unha serie de tratamentos que poden ter un nivel de risco elevado. Por lo tanto, en eses casos concretos sería necesario levar a cabo a avaliación de impacto. Que ocorre cando identificamos estos supostos? Pois que temos que comprobar non solamente o nivel de risco, sino tamén se están dentro de unha serie de casuísticas que se identificaron por parte da... Perdón un segundo. Perdón un segundiño, porque como tivemos que pedir asistencia técnica, ahora había ruido. Decía que temos que identificar dentro do que son os listados publicados pola Axencia Española de Protección de Datos. No ano 2019 identificáronse unha serie de tratamentos que están obligados a levar a cabo a avaliación de impacto e tamén un listado de tratamentos que están excluídos. Dentro destas casuísticas, pois, digamos que un dos máis importantes excluídos pois son aqueles tratamentos, por exemplo, de pacientes, de profesionais liberais que están traballando de forma individual, especialmente, pois iso, casos de médicos, fisioterapeutas, etc. Dentro das estadísticas que están obrigadas a levar a cabo unha avaliación de impacto, bueno, pois no listado da Axencia identifícanse distintos tipos de categorías de tratamentos de datos, tamén aqueles que implican uso de tecnologías innovadoras, aqueles que implican tratamento de datos, por exemplo, de saúde, tratamento de datos de categorías especiais, que serían os datos religión, ideoloxía, en fin, unha serie de categorías que se consideran de nivel de risco alto. Unha vez que temos elaborada a avaliación de impacto, pode ser que na análise que se leva a cabo temos que, a pesar de aplicar unha serie de medidas de seguridade que vamos a aplicar, identifiquemos que aínda sigue habendo un nivel de risco alto. Neses casos, a empresa estaría obligada a facer o que é a consulta previa ante a Axencia Española de Protección de Datos. Por lo tanto, vedes que o proceso non é simple como era antes, que simplemente tiñamos que notificar unha serie de ficheiros o que era o rexistro da Axencia Española de Protección de Datos. Agora temos que ser proactivos e diligentes, que é un dos principios fundamentais deste regulamento, e temos que sernos quen, dentro da nosa entidade, da nosa empresa, identifiquemos os tratamentos de datos, valoremos o nivel de risco, propoñamos as medidas a aplicar e, en determinados casos, fagamos o que é a avaliación de impacto. Que ocorre no que é o proceso de vida do dato? Bueno, pois, que temos que ter en conta a privacidade dende o diseño e por defecto. Aquí temos unha presentación onde se contemplan, na presentación nesta PPT, ves un pouco o que incluye este concepto, pero eu quero trasladalo ao escenario práctico. Entón, por exemplo, nós atopamos moitas veces empresas, cada vez máis, que están desarrollando unha app, por exemplo, e que queren ter unha app propia para determinadas finalidades. Bueno, pois, isto hai que terlo en conta dende o comezo do desenvolvemento desa app ou dende o comezo do desenvolvemento dunha página web, dende o comezo do proceso que vamos a levar a cabo para ter unha base de datos de clientes potenciais ou para facer campañas. Por qué? Porque temos que pensar dende o primeiro momento que datos son os que vamos a recoller e que requisitos nos exixe a norma que cumplamos. En moitos casos vamos a ter consentimentos, por exemplo. Cada vez máis nos atopamos con apps que vos descargaredes no vosso teléfono e que en ningún momento vos informan de que se fai cos vosos datos, vos informan, ni siquiera veces que son super invasivas, que hai moitísimos información que vos dan acerca de que teñen que acceder, vos piden acceder ás vosas fotos, ao vosso arquivo de fotos, á vosa geolocalización, a múltiples arquivos, múltiples datos do teléfono que en realidade ao mellor non eran necesarios por defecto. Entón, cando pensamos no mundo das apps, sí, pensamos no móvil e que me descargo para a app pode ter calquera empresa, por lo tanto, temos que ter presente este proceso dende o primeiro momento. Pero xa digo, non só nese ámbito, sino na web. Se eu vou facer un e-commerce, pois eu teño que saber tamén que datos son os que preciso e informar adecuadamente aos interesados que van a facer unha compra ou que se van a registrar na miña web.
Por lo tanto, o ciclo de vida do dato hai que contemplarlo dende o principio ata o final, ser moi transparentes para que o interesado dende o primeiro momento teña coñecemento de que se vai a facer cos seus datos, para que finalidades se van a empregar e se vai a haber pois algunha outra finalidade que nun principio o mellor non intúa que poida ser así. Cando falamos de desenvolver medidas e de aplicar medidas, estamos falando de protocolos, procedimentos a nivel interno, de acordo? Dentro do que é xa a segunda fase da implantación, entraríamos no que é o desenvolvemento dos protocolos de cumprimento legal e o desenvolvemento dos procedimentos de aplicación de medidas de seguridade proactivas. Protocolos de cumprimento legal, pois isto sí que xa é algo co que estaredes máis familiarizados probablemente, porque isto xa existía na anterior norma. Temos que informar os nosos traballadores, non solamente informalos de que datos, o tratamento dos seus datos, claro, sino tamén informalos das políticas que vai aplicar a entidade, de se poden ou non poden empregar internet, para que finalidades o poden empregar, que se vai a facer cas imaxes de videovigilancia se a nosa empresa ten cámaras, se vamos a formar aos traballadores, como se van a acceder esos datos para a formación, etc. Todos estes aspectos hai que trasladalos aos traballadores e hai que ter documentado. Moi importante no proceso de implantación evidenciar e documentar todo. É dicir, temos que ter todo de forma que poidamos acreditar ante a Axencia Española de Protección de Datos que levamos a cabo todos estes pasos. Pode ser en papel, pode ser a través de aplicacións, pero todos estes procesos deben estar evidenciados e documentados. Aparte, temos que designar un coordinador interno ou unha persoa que, digamos, que actúe como referente que é o proceso de adecuación. Debemos desenvolver cos nosos proveedores de servicios e establecer unhas relacións de control sobre eles. O propio reglamento no artigo 28 establece que o responsable, non soamente, neste caso o responsable sería a empresa, que é titular dos datos, que vai a manexar os datos. E este responsable non soamente debe de contratar proveedores dos seus intereses, sino que ten que ter en conta a normativa de protección de datos na contratación deses proveedores. Ten que comprobar que eses proveedores cumplan ca normativa e non só comprobar unha vez, non só firmar un contrato de encargo en unha ocasión, sino de forma reiterada establecer sistemas para controlar o cumprimento destes proveedores. Isto a día de hoxe é un pouco complexo porque aínda non están habilitadas todas as vías que establece a posibilidade de certificación, de códigos de conducta, pero todo isto ainda está nunha fase inicial que non se desenvolveu. Por lo tanto, temos que usar outras vías para a acreditación do cumprimento dos encargados. Outra cuestión de máxima importancia, o RGPD, cambiou, digamos, a perspectiva respecto do que é o cumprimento da normativa en canto ao consentimento. Antes, na normativa anterior, era válido un consentimento tácito. Eu podía recoller datos e entendía que o cliente nos facilitaba porque lo quería e por iso tiñamos os datos para a factura e para todas estas finalidades e iso desapareceu. Hai unha serie de bases de legitimación. Pode ser porque exista que legitiman o tratamento desos datos, digamos. Pode ser porque exista unha relación contractual, pode ser que exista un interés vital, pode ser porque exista un interés legítimo, pero en moitos casos vamos a ter que contar, cando non exista ninguna desas outras bases, e vamos ter que ter un consentimento expreso do interesado, do titular. Por lo tanto, isto é algo que debemos ter tamén en conta dende o comezo do tratamento, do ciclo de vida do dato, tal como vos comentaba anteriormente. Outra fase, digamos, outra parte do proceso interesante, o desenvolvemento das cláusulas informativas. Estou vos dicindo que sempre hai que informar os interesados. Por lo tanto, vamos a ter que incorporar en todos aqueles modelos de formularios, solicitudes, altas online, registros, etc., cláusulas informativas acerca de que vamos a facer cos seus datos e unha serie de preceptos que nos marca xa a norma. E tamén temos que informar acerca dos dereitos dos que dispón ese interesado. E temos que establecer un protocolo interno para o exercicio deses dereitos. Isto, digamos, que por un lado, o cumprimento legal. Despois, por outro lado, temos os procedimentos de aplicación de medidas de seguridade proactivas. Que temos que configurar dentro do noso sistema de información? Temos que asegurarlo. Entón, para isto, vamos a ter múltiples ferramentas. A lei non entra para nada a decirnos que é o que temos que facer.
pero sí que nos remitimos a estándares internacionales, a ISO, a OMS, no caso a administración. Laura, disculpa que entre de novo no directo, no? O que pasa que siga a haber problemas de audio, non sei se probando cuns... Sí. Sí, vou a probar cos auriculares, que agora xa me trouxeron aquí os auriculares. Se non, probamos a reiniciar o voso ordenador, pero bueno. Veamos todos estes problemas. Ahora non sei se funciona iso. Auriculares, non? No. Un momentiño que vou... Agora escoitadesme. Ahora parece que identificou os auriculares. Sí? Oídesme? Sí. A ver se baixo o volume. Agora mellor? Sinto moito todos estes problemas, A verdade é que nunca me pasou, pero... ben, a ver, agora escoitades? Un pitido. A ver se conseguimos que isto funcione. Sigue habendo, dícenme que hai un pitido. Entón, non sei se se pode solventar ou non. Estou á espera de que me indiquen. Bueno, a xente que nos está visualizando no streaming, disculpade as molestias, como ven din por aí, non? Problemas do directo. Si vos parece, volvo a pôr a pantalla de que reanudamos ahora non sintres para que lle dé tempo a Laura a solucionar os problemas técnicos e nada, en 5 minutiños retomamos a xornada.
Bueno, moitísimas gracias a xente que estades no streaming por mantervos á espera. Parece que conseguimos solucionar o problema técnico de audio da relatora, así que nada, retomamos na presentación no punto onde quedara fai uns minutiños e nada, adiante Laura de novo. Gracias. Bueno, tedes que perdoar, a verdade é que temos múltiples problemas técnicos hoxe, non sei que pasa, que a veces ocorre, isto é a lei de Murphy. Ben, continuamos entón, a ver se agora xa o solventamos cos auriculares e me escoitades todos correctamente, se non xa me irán comentando. Ben, comentábamos, dentro do que son os procedementos de aplicación de medidas de seguridade proactivas, pois temos que definir medidas que aseguren o noso sistema de información. Polo tanto, temos que definir medidas en relación co control de acceso físico ás nosas instalacións, especialmente os servidores. Cando temos un servidor, moitas veces atopamos que nas empresas o servidor pois está accesible a todo o mundo, sin ninguna medida de seguridade e, evidentemente, é un dos activos máis importantes da organización. Por lo tanto, deberíamos de ter unhas medidas de protección especialmente exhaustivas en relación co servidor. Control de acceso lóxico. Bueno, esta medida vai máis referido que o acceso lóxico, tanto o que é a rede como o que é as propias aplicacións que empregamos para traballar. Evidentemente, non debemos de ter contraseñas compartidas, debemos de ter contraseñas seguras, ter políticas de cambio de contraseñas con a frecuencia adecuada, etc. Aquí hai moitísimas máis medidas. Esta presentación é moi limitada no tempo e, encima, con estes problemas técnicos, ainda se nos está limitando máis. Por lo tanto, simplemente fago referencia a exemplos, de acordo? En canto á xestión de soportes, pois, evidentemente, debemos de ter tamén algunhas medidas aplicadas en relación co que tanto soportes físicos como informáticos, como discos externos, os propios equipos, como en relación co que é a documentación en papel, establecer medidas, establecer protocolos de copias de seguridade, importantísima, unha medida fundamental, establecer un protocolo de notificación de brechas ou quebras de seguridade. Que ocorre cas quebras de seguridade? Que cando sucede unha quebra na empresa, pois de un ataque externo ou porque houbo algún acceso non autorizado ou porque calquer circunstancia que poida afectar os datos, a súa integridade, a súa confidencialidade ou a súa disponibilidade, que poida producir un perxuicio ou poida afectar a aquelas titulares dos datos, pensade que hai grandes casos moi coñecidos. O último así máis sonado foi o do SEPE, que tuvo un ataque que además inhabilitou o servicio durante días. Entón, en estos casos, pois as empresas temos a obriga de comunicar á Axencia Española de Protección de Datos no plazo de 72 horas que foi o que ocurriu e que risco puido supoñer para eses interesados, para esas persoas das que tratamos datos. E isto sí é algo moi importante e é un gran cambio, un cambio paradigmático respecto do anterior, porque hai que establecer un control e hai que establecer unhas medidas e se esas medidas fallan, ademais hai que notificalo. Por lo tanto, e nun plazo moi limitado, como podedes ver. Temos tamén a obrigación de establecer protocolos de cifrado sobre dispositivos portátiles, pero tamén de cifrado sobre os dispositivos dos que dispoñemos nas nosas instalacións. E no caso de que levemos a cabo teletraballo, pois políticas de teletraballo. Tamén hai que ter todo isto definido. Non se pode deixar o libre albedrío de cada traballador, como se conecta, que medidas de seguridade aplica, etc. Outra das medidas que vos comentaba antes que nos exixe o regulamento é a da verificación de cumprimento. O que nos piden? A normativa anterior, a LOPD, establecía auditorías en determinados casos, si se trataba de datos de nivel alto, como se denominaban en aquel momento, cada 2 anos. Este reglamento non establece esa casuística, non marca pautas tan concretas, pero sí que define no artigo 32 que hai que levar a cabo un proceso de verificación, avaliación e valoración regulares da eficacia das medidas técnicas e organizativas para garantizar a seguridade do tratamento. E eu recordo que nunha das primeiras xornadas de portas abertas da Axencia Española de Protección de Datos que se celebrou unha vez entrou en vigor este regulamento, unha das preguntas era esta. Entonces, hai que facer ou non hai que facer auditoría? E entonces, ao responsable técnico da área de inspección, o que dixo foi: ustedes díganme a min que sistema de verificación, evaluación e valoración regulares da eficacia das medidas técnicas e organizativas existe que non pase por unha auditoría, co cal, pois, ao final, que pasa? Que temos que adaptalo ás necesidades da nosa organización. E o mellor non en todos os casos é necesario facela cada 2 anos e o mellor hai que facela todos os anos.
depende un pouco dos tratamentos de datos que levemos a cabo. Aquí vedes o ciclo de Deming e é un proceso, pois eso, de planificar, facer, chequear e actuar. E é un pouco o que se persigue con este proceso de auditoría. Finalizando co que é a parte relativa ao proceso de implantación, temos que facer unha especial referencia ao que é a figura do delegado de protección de datos. Esta é unha figura nova que aparece co regulamento, nova en España, xa existían outros países da Unión Europea, en Alemania, en Hungría, había determinados países que tiñan esta figura ou figuras similares, pero o delegado é unha figura creada para que exista un profesional cualificado que este, digamos, controlando e supervisando os procesos da empresa. Cales son as funcións dun delegado de protección de datos? Aquí vedes que isto é o que aparece no artigo 39.1 e isto é o que define a norma e está máis ben pouco definido. É como moi abstracto, moi etéreo o que é a regulación das funcións. Pero, basicamente, é unha figura que ten que asesorar, que ten que guiar, que ten que estar participando en todos os procesos da entidade, dende o primeiro pensamento da área de marketing ou da área de dirección ou desde dirección ou da área que corresponda ata o final do proceso cando os datos xa se van a destruir porque esa base de datos xa non interesa polo motivo que sea ou porque pola normativa de aplicación estemos obligados a destruíla. Entón, o delegado de protección de datos é alguén que ten que participar e embeberse no que é o funcionamento e a estrutura da empresa. O delegado de protección de datos ten que asesorar en todos os procesos, asesorar nalgúns procesos como a avaliación de impacto, análisis de riscos, pero aquí hai discusión e hai numerosos informes da axencia en relación con si ten que facer o delegado eses procesos ou non. De inicio, o regulamento contempla como unha figura que supervisa, non que executa eses procesos. Ademais, é, por deferencia, quen vai a colaborar e cooperar coa autoridade de control, neste caso a Axencia Española de Protección de Datos, e o punto de contacto da Axencia Española de Protección de Datos. Incluso, refórzase tanto este papel de interlocutor que incluso se lle convirte como nunha especie de mediador ante o propio interesado. E moitas entidades van a, digamos, obter grandes beneficios de designar a un delegado de protección de datos porque si se plantea, por exemplo, unha reclamación ante unha entidade que teña designado a un DPD, esa reclamación, en primeiro lugar, vai a ir ao delegado, co cal xa non chega á Axencia Española de Protección de Datos, polo tanto, digamos que aí temos unha ventaxa, porque temos un certo marxe de actuación antes de que chegue a reclamación á axencia. Incluso, se se presenta esa reclamación ante a propia axencia, a axencia ten que remitir a reclamación en un primeiro momento ao delegado de protección de datos para que resolva. Se esa resolución non é satisfactoria, continuaría o procedimento administrativo. Quen ten obriga de designar un delegado de protección de datos? O regulamento establece a obriga do delegado. Perdoade un segundiño, non sei se Mara me pode dicir o tempo que levamos, porque eu iba computando, pero con tantas interrupcións teño medo tamén de pasarme. Vale, voume ter que alargar un pouquiño máis debido a todas as interrupcións. Intentarei ser o máis breve e o máis concisa posible. Ben, en canto que a obligación de designar delegado de protección de datos, decíamos que o reglamento establece estes tres casos. Cando hai, en todos os casos, ten que designalo unha autoridade ou organismo público ou entidades que leven a cabo a observación habitual e sistemática de interesados a gran escala, grandes volúmenes de datos, ou tamén cando se leva a cabo digamos, tratamentos de datos de categorías especiais que tamén se poidan levar a cabo a gran escala. E a lei 318, a LPDGDD, establece unha serie de categorías. Non están todas aquí, aquí simplemente incorporei as máis importantes. Entón, aquí vedes como os centros docentes, os prestadores de servicios da sociedade de información, empresas que fan, por exemplo, que prestan servicios online, as empresas que están obligadas pola normativa de blanqueo de capitales, por exemplo, as asesorías ou determinados despachos de abogados, etc. As empresas que fan publicidade, prospección comercial, os centros sanitarios que están obligados, evidentemente, a manter historias clínicas, seguridade privada, etc. Hai unha serie de casos obrigados a designar a un DPD.
Quen pode ser DPD? Bueno, pois esta é unha cuestión moi a ter en conta, porque, bueno, como en todas as áreas, sempre surgen oportunidades de negocio, esta foi unha, e entón aquí hai múltiples ofertas que vemos moitas veces, incluso online, que non corresponden coa realidade do que é un servicio de DPD. O primeiro é que a cualificación do DPD ten que ser unha persoa con coñecementos especializados en dereito e na materia de protección de datos, evidentemente, e con experiencia acreditable. O DPD pode ser alguén interno ou externo, pode ser alguén da plantilla da empresa ou pode ser un terceiro, unha empresa externa, unha consultora que preste o servicio. O ideal, dentro do meu punto de vista, é que sea interno, pero evidentemente este conleva uns costes. Digo isto porque se é interno, se é unha organización grande, dende logo diría que fose interno. Por qué? Porque coñece todo o proceso dende o comezo ata o final do tratamento dos datos e entón, digamos que está máis integrado na organización. Pero, evidentemente, por cuestións económicas, pois moitas veces isto externalízase. Incluso a Axencia Española de Protección de Datos, xunto con ENAC, desenvolveron un esquema de certificación para, digamos, validar os coñecementos daqueles profesionais que teñen unha experiencia dilatada ou que se forman na materia e hai unha serie de procesos de examen para a certificación, para obter unha certificación. Hai poucos profesionais certificados a día de hoxe, creo que non somos máis de 600 persoas a nivel de toda España, máis ou menos. Ben, brevemente, en relación cos dereitos, como vos comentaba antes, vamos a ver simplemente unha panorámica, porque supoño que si estades familiarizados coa existencia dos dereitos no ámbito da protección de datos, o que se denominaban os dereitos ARCO anteriores, acceso, rectificación, cancelación, ahora modificouse por supresión. Entón, temos unha serie de dereitos que o interesado pode exercitar. Dereito de acceso, cando unha persoa que quere saber que datos están tratando sobre el, eu quero saber a quen se cederon os meus datos, que outras empresas van a ter acceso aos meus datos ou para que finalidades se están tratando. Vai un pouco en relación ca información que hai que dar, non? Tamén despois podes solicitar o acceso. Incluso se pode solicitar copia deses datos, que isto é algo novo que introduciu o reglamento, que antes non se contemplaba na normativa anterior. Despois temos dereito de rectificación, pois cando que quero modificar algún dato, dereito de supresión, cando non quero que continúen tratando os meus datos. Isto non quere dicir que porque o solicito un interesado esteamos obrigados a desfacernos de todo sí ou sí, non. Habrá que valorar cal é a solicitud, habrá que valorar que normativas nos aplican para ver si de verdade podemos proceder a esa supresión ou non e en que términos. E despois o dereito de oposición, que é cando, pois, o que se exercita normalmente cando recibimos publicidade ou que decimos non quero continuar recibindo esta información, de acordo? Introducíronse tamén dereitos como dereito á portabilidade, é dicir, isto xa o coñecíamos todos, sonanos a compañías de teléfono, pois é o mismo, pero trasladado a todos os ámbitos. É dicir, eu podo portar os datos que maneja esta empresa ou o servicio que me dá esta empresa a esta outra empresa. E teño que facer por un método mecánico, unha lectura mecánica que permita que os datos pasen de forma automatizada, sin que eu teña que volverme loco pasando todo isto de aquí a aquí, do punto A ao punto B. Despois, temos tamén o de limitación, o dereito de limitación, neste caso, de tratamento dos datos. E isto é algo que se utiliza a veces como unha medida cautelar. Por exemplo, eu vexo que están utilizando estes datos en esta página web meus e eu non estou de acordo, entonces eu quero que se manteñan aí porque vou iniciar accións legais, pero non quero que estén visibles, porque quero que iso non siga aí. Pois en este blog, en esta web, en esta red social, donde sea, non? E entón podería acudir o exercicio deste dereito. Hai máis dereitos, pero, bueno, así para facervos unha idea xeral, creo que con isto podería ser suficiente. Ben, en canto ao que é a LSSI, a Lei de Sociedade de Servicio de Información e do Comercio Electrónico, sí que me gustaría, de forma previa, comentarvos que ven de camiño, e probablemente non tarde moito tempo en aprobarse e en entrar en vigor, o e-Privacy, outro regulamento similar ao Regulamento de Protección de Datos que vai afectar a todas as entidades a nivel europeo, porque vai a ser directamente aplicable tamén, e entra no ámbito de toda a regulación dos servicios online, e digamos, de toda a regulación do que é o funcionamento das páxinas web, os e-commerce e todo isto. Co cal, isto que vos vou a decir é probable que o mellor ano que ven xa cambie e vai a cambiar de forma considerable. Pero, bueno, polo momento, este é o escenario no que estamos e, de momento, o que estamos obligados é a incluir unha serie de informacións legais nas nosas páxinas web.
Aquí introducín algúns exemplos prácticos para que vos sea máis ilustrativo e podades ver desde un punto de vista máis práctico como se aplica, non? Que temos que incluir? Que información legal temos que incluir na nosa web? Pois, en primeiro lugar, un aviso legal. A LSSI establece a obligación da empresa de incluir datos identificativos que permitan saber cal é a empresa, para que, onde ten a súa ubicación, etc. Unha serie de cuestións que veremos a continuación. A política de privacidade. Temos que, sempre que recollamos datos a través da nosa web, temos que informar de para que finalidades tratamos esos datos, canto tempo os vamos a conservar, etc. Despois vémolo tamén. A política de cookies, que esta é unha das últimas modificacións que se introduciu. Isto xa vos vou a mostrar con un exemplo práctico para que vexades a que me refiro. Sabedes que agora todas as páxinas web, ou a maioría, introducen unha primeira capa informativa acerca das cookies e que temos que aceptar ou non, ou podemos configurar. Bueno, pois isto é o que vamos a ver. E despois as condicións de contratación no caso de que teñamos un e-commerce. Estas 4 cuestións son fundamentais e son motivo de sanción. E isto sí que o digo, tamén, evidentemente, o cumprimento da normativa de protección de datos, pero a páxina web, a veces perdemos a perspectiva respecto do cumprimento legal da web e non lle damos a relevancia que ten. Para que, eu sempre explico así, a web é un escaparate, pero é un escaparate a todos os efectos. Por lo tanto, igual que a web pode ser interesante para a venta do meu produto ou para dar a coñecer o meu servicio, a web tamén é un escaparate para, digamos, a efectos reputacionales. Eu non cumplo con nada desto e entón a persona que acceda dirá, pois mira, que aquí non hai información desto, pois eu nesta empresa non compro porque a mí non me están informando, ni siquiera sei onde está, non? Este tipo de cuestións importan e despois tamén está, digamos, o aspecto relacionado ca normativa, ca potestad sancionadora. Evidentemente, é motivo de sanción en moitísimas ocasións. As páxinas web durante os últimos anos foron motivo de moitísimas sancións da Axencia Española de Protección de Datos. Política de cookies. Que debe conter? Ben, normalmente sempre se vai estipular en doble capa. Unha primeira capa informativa, cando o interesado accede á web, o usuario accede á web, e unha segunda capa a que ten que buscar o usuario a que lle vamos a habilitar un enlace. Vamos a ter que poñer a súa disposición un configurador de cookies. O configurador de cookies vai nos a permitir coñecer a información acerca das cookies e decidir cales queremos e cales non. A información vai ter que estar escalable. Vou vos a mostrar agora un exemplo dunha web e vais a ver aí a que me refiro. Ademais, temos que detallar que categorías de cookies temos, que tipos de cookies hai, duración das cookies, proveedor das cookies e finalidade das cookies. E outra cuestión moi importante, están absolutamente prohibidos os muros de cookies. É dicir, nosotros non podemos limitar o acceso á nosa web porque non nos acepten as cookies. Isto está absolutamente prohibido pola Axencia Española de Protección de Datos. Este é un exemplo que escollín porque desde fai tempo é unha das webs que me parece que neste sentido ten a política de cookies clara, ben definida, nada farragosa e cumple ca normativa. Como podedes ver, o BBVA ten, cando accededes á web, o primeiro que vais a ver é isto. Evidentemente, se non sois clientes da BBVA, xa accedesteis á web máis veces e entonces xa aceptasteis as cookies, que entón non vais a ver nada. Aquí o que vos dicen é un texto informativo, non valen textos do tipo de se usted continúa navegando, se entiende que acepta, ou isto es, ou por exemplo, textos do tipo de recogemos cookies para mejorar su experiencia de usuario, e solamente poñerlles eso non vale. Porque o que hai que facer é informar de forma transparente de que tipos de cookies utilizamos e para que finalidades. Entón, neste exemplo que estades vendo, vedes que se explica de forma breve, pero que sí que se explica. Temos, ademais, aquí xa un enlace, o que é a política de cookies completa, pero temos tamén acceso ao configurador, vale? Entón, podemos aceptar ou podemos configurar. Aquí dice, se nos tardarás aproximadamente 4 minutos. Isto, evidentemente, son técnicas de marketing, porque non leva 4 minutos, pero así tú igual te desanimas. Ben, se vamos aquí a configurar, vamos á seguinte pantalla e veríamos aquí cales son, que tipos de cookies, que grupos, que categorías de cookies utiliza esta entidade. E aquí veríamos unha explicación breve acerca destas categorías. Pero se nos queremos, e aquí iríamos marcando, rexeitar ou permitir.
Pero se nos queremos mostrar o listado completo e ver cales son as cookies, porque temos un perfil técnico, porque nos interesa, porque queremos ver se aquí hai cookies de Google Analytics que está facendo pois un perfilado total do que nos facemos todo o día en internet, evidentemente, pois entón entramos e vemos cales son esas cookies. Vedelo aquí como aquí aparece desglosado con todas as categorías que víamos antes. Por tanto, aquí teríamos toda a información de cookies e se nos vamos ao enlace que víamos ao principio, aquí teríamos pois, toda a información xa máis completa no apartado da web relativo ás cookies. De acordo? Este sería un pouco os criterios que habría que seguir. Se vos interesa este tema, perdón un segundiño. Se vos interesa este tema, accedede á guía de cookies da Axencia Española de Protección de Datos e aí tedes absolutamente toda a información de como hai que levar a cabo este proceso, como hai que implantarlo na web. Normalmente eu isto recomendo especialmente as persoas que se dedican ao desenvolvemento das webs, porque aquí sí que teñen criterios para poder aplicar desde o punto de vista técnico. Entón, esta guía, nada, podes buscar na página web da Axencia ou con poñer en Google guía de cookies da EPD, pois xa está. A política de privacidade, que información debe de conter? Bueno, pois o artículo 13 do RGPD establece perfectamente que información, que é que teñen que conter todas as cláusulas informativas cando recollemos datos nun formulario, nunha instancia, a través do procedimento que sexa, non? E aquí temos que identificar quen é a empresa responsable desos datos, pois se fosemos nós, por exemplo, Computer 3, os datos de contacto, onde está a nosa sede, o noso correo, os datos de contacto do DPD, se temos un DPD designado. Antes olvidouseme mencionar que o DPD pode ser obligatorio, pero en ocasións as empresas designano de forma voluntaria para acreditar por actividade e porque o consideran necesario no seu funcionamento interno. Entón, evidentemente, pois tamén pode haber un DPD voluntario, non? Aquí teríamos que identificar os datos de contacto do DPD, as finalidades para que se tratan os datos, para as que se van a tratar, pensándoas ben antes de incorporar isto na política, porque se somos unha empresa que temos un e-commerce, por exemplo, e queremos facer venta e queremos utilizar os datos para despois enviar promocións, enviar información, pois todo isto témolo que ter xa aquí recollido cando informamos. Ademais, temos que, aparte que nese caso teríamos que pedir o consentimento, de acordo? Non sería solamente informar, sino que habría que pedir o consentimento. Pero, previamente a solicitar o consentimento, hai que informar destes aspectos. Temos que tamén identificar a base de legitimación que vos decía antes, se hai unha relación contractual, se hai un consentimento, etc., o que sea. Os destinatarios dos datos, se hai transferencias internacionais. Aquí vou facer un pequeno inciso, e xa sei que vou xa creo que casi fora de tempo, pero sí que me interesaba facer, non está incluído na presentación porque non daba para máis o tempo, pero que fagades unha reflexión sobre os tratamentos de datos que estades facendo e levando a cabo que impliquen transferencias internacionais de datos. Isto é moi importante porque sin ser conscientes, as empresas están a día de hoxe moitas, a maioría, traballando con transferencias internacionais. Por qué? Porque traballamos con plataformas en nube. Entón, cando traballamos con unha aplicación en nube, cando traballamos con un almacenamento en nube, Google Drive, OneDrive, Microsoft Office 365, aplicacións específicas do sector que poden estar en nube, hai que ter moi claro cando contratamos ese servizo, onde van a estar os datos físicamente. É dicir, no contrato con ese encargado, con esa terceira empresa, temos que ter claro que nos identifique a ubicación física dos datos. Porque se están fora do espacio económico europeo e fora de algúns países máis, moi poquinhos, que están aprobados como países con decisións de adecuación porque cumplen a normativa igual que o espacio económico europeo, estaríamos incumplindo a normativa. Teríamos que ter, aplicar unha serie de casuísticas, digamos, unhas cláusulas contractuales tipo, aplicar unha serie de exixencias que establece a normativa. Por lo tanto, cerro inciso. Transferencias internacionais de datos tamén temos que identificar, os plazos de conservación, os dereitos que pode ter o interesado e a existencia de decisións automatizadas. Aquí tedes un exemplo dunha política que a mí me gustou moito cando vin, é da Fundación Joan Miró. Por qué? Porque aquí eles teñen múltiples tratamentos de datos online, de datos que recollen a través da web, non? E entonces o que fan é ter un desplegable onde informan de cada un deses tratamentos e aí en cada un deles pois van informando dos aspectos interesantes en relación co que veíamos antes, non? Aviso legal? Bueno, isto é moito máis simple.
A LSSI, o artigo 10, establece que temos que poñer o nome, a denominación social, bueno, aí pon do prestador, que sería a vosa empresa, datos de inscripción no rexistro mercantil, no caso de que corresponda, ou do colexiado, profesional, identificación en rexistro administrativo, o que corresponda, autorización administrativa, o que vos decía se aplica, o CIF ou NIF, mellor dito, hoxe en día xa sería NIF, o que pasa que isto é unha confusión dos que vimos de atrás, o precio, e se é un servicio de pago, temos que identificar todo o relativo aos criterios que aplicamos para o precio, se incluyen IVA, se non incluyen, este tipo de cuestións, se hai algún tipo de e-commerce na web, e un código de conducta si aplica. E, por último, en relación cas condicións xerais de contratación, temos que ter claro que cando temos un e-commerce, por decirlo así, non funciona parecido a cando temos unha tienda física. Nosotros, cando vendemos un produto, en tienda física hai unhas normas que nos aplican e estamos amparados por esas normas, por eso temos que dar un ticket, por eso temos que expedir factura, etc. Pero cando facemos unha venta online, o que vai a aplicar é as condicións de contratación que vayamos a incorporar na nosa web, que teñen que estar visibles e que teñen que ser transparentes. Por lo tanto, temos que ter moito cuidado cando redactamos as nosas condicións, porque isto xa vos lo digo así, porque creo que todos nos entendemos, o de cortar e pegar non é recomendable neste ámbito, porque nos podemos meter en problemas. Entón, que temos que definir aí? As características dos bens ou servizos, a identidade do vendedor, os precios, o procedimento de pago, envío, o proceso de compra, o idioma de formalización de contrato, o dereito de desistimento no caso de que existe e proceda. Si sabedes que a Lei de Consumidores e Usuarios establece o dereito dos interesados a desistir da compra nun prazo de 14 días. Por lo tanto, hai casos nos que non procede, entón haberá que especificar se aplica ou non aplica. O proceso de devolución do produto defectuoso, a accesibilidade ao contrato e os métodos para corrixir errores que pode ter a propia web. Ben, entón, todo isto o interesado ten que aceptalo. Por lo tanto, isto témolo que ter ben definido, porque é o que vai a regular a nosa relación cos que están do outro lado da web. Sea un servicio, sea unha venta, bueno, calquer tipo de relación que teñamos establecida. Incluso se é unha asociación, pois tamén, se hai algún tipo de servizo que se pode xestionar a través da web, aplicaríase exactamente igual. E xa para finalizar, que, bueno, xustándonos un pouquiño o tempo, simplemente facer unha breve referencia ás infraccións e ás sancións. A mí non me gusta empezar por aquí, porque non se trata tampouco de asustar a ninguén con este tipo de cuestións, pero sí que hai que facer unha referencia porque neste ámbito as sancións son importantes. Por lo tanto, tanto no que é o RGPD, LOPD-GDD, como no que é a LSSI, todo relacionado co que víamos agora das páxinas webs, a autoridade competente é a Axencia Española de Protección de Datos, é quen vai a levar a cabo todo o proceso administrativo, a impoñer as sancións, etc. Dende o ano 2018 que se iniciou o proceso de aplicación deste reglamento, que xa estaba aprobado e entrar en vigor no 2016, pero había un período de carencia ata o 18, e como todos sabemos, aquí esperamos ao final de plazo para empezar a aplicalo. Pois, a partir do 18, a Axencia tivo, digamos, un período ata 2020, ademais, curiosamente, ata que entramos no confinamento, curiosamente, donde prácticamente o que facían era percibimentos, requerimentos, que agora, digamos que dentro da potestade sancionadora da Axencia entra tamén a posibilidade de apercibir. Pode apercibirnos nun primeiro momento e despois xa, claro, se somos persistentes e seguimos incumplindo, pois xa poden sancionarnos. Pero non quere decir que nos teñan que apercibir sempre, sino que eso só lo van a facer se o consideran oportuno. Directamente podennos sancionar, evidentemente, iniciar un expediente sancionador. Por lo tanto, hasta o 2020, digamos que estaban máis en esta fase, porque deron, digamos, un marxe. A partir de 2020, esta fase finalizou, sigue habendo apercibimentos, pero tamén hai múltiples sancións. Moitísimas, desde que houve este cambio en relación co que é a aplicación a configuración das cookies, digamos, que, se non recordo mal, creo que foi en 2020, creo que foi, e entón, desde ese momento, pois hai moitísimas sancións tamén por incumprimento de todos estes aspectos que vos comentaba das webs. Por tanto, aquí o que incluín foi simplemente isto para que de forma moi gráfica vexades a diferencia entre as sancións antes e as sancións agora. As sancións antes pois chegaban a 600.000 euros. Agora, dependendo do volume de facturación da entidade, poden chegar ata
pois 20 millóns de euros ou o 4% do volume de negocio anual global do exercicio financiero anterior. Entón, evidentemente, estas sancións non están pensadas para pymes, nin para medianas empresas, pero as sancións son moi elevadas. Eso sí que eu quero que vos quede claro, porque para que un incumprimento de un ou dous supostos destes que estivemos comentando antes da web, pois 3.000 euros é unha sanción habitual. Quero decir, non son sancións baixas. E dai arriba, vamos hacia arriba. Evidentemente, estas sancións teñen nomes e apelidos, que son as grandes corporacións. Isto está claro, os estopes que establecen. Pero, bueno, digamos que aí o que pretenderon foi que fose, digamos, que as grandes corporacións entendesen que tamén isto lles afectaba, porque antes, digamos, que as sancións estaban contempladas no presuposto, por decirlo de algún modo. Bueno, sinto moito todas as interrupcións, espero que fose do voso agrado a formación, breve e un pouco apurada agora para intentar axustarnos aos tempos, e nada, quedo a vosa disposición para as consultas que queirades plantexarnos. Laura, moitísimas grazas. Non te preocupes polos problemas técnicos, porque xa sabemos que son problemas dos directos. E nada, temos algunha pregunta no chat, si che parece vouchas lendo e vas respondendo. E, bueno, ademais, a xente que bueno, estás pondo aí os datos de contacto, non? Tanto teus como de Computer 3, que se sintan, bueno, na liberdade de poder trasladarvos calquer pregunta que lles vaya xurdindo. Bueno, pois Isabel lanza unha pregunta. Teño un directorio online de páxinas web con datos técnicos. Quería saber se podo engadir o correo electrónico ou o teléfono desas páxinas sen o seu consentimento ao ser empresas. Espera, perdón, porque me din cuenta que acababa de deixar de compartir un segundiño que están aí os datos de contacto, vou vos a volver a compartir. Sí, non te preocupes, senón despois. Só un segundiño e agora xa vos contesto a pregunta. Un minutillo nada máis, non me din cuenta e deixei de compartir sin querer. Agora supoño que xa podedes ver a pantalla, non? A ver. Non. Ai, non, perdón. Agora sí. Agora sí, xa está cargando, sí. Vale, podesme repetir a pregunta? Perdón. Sí. Teño un directorio online de páxinas web con datos técnicos e quería saber se podo engadir o correo electrónico ou o teléfono desas páxinas sen o seu consentimento ao ser empresas. Ben, entendo que se está referindo a que hai un directorio online publicado e ela quere incorporar aí datos de empresas. Entendo que se refire a isto. A ver, os datos de empresas non entran dentro do ámbito de aplicación da normativa de protección de datos. Os datos das sociedades están excluídos do ámbito de aplicación. Son datos públicos porque están no rexistro mercantil. Por lo tanto, sempre e cando en eses directorios soamente se incorporen os datos de empresa e as direccións de correo tipo info@computer-3.com, non tería por que haber ningún problema. O problema sería se aí incorporamos datos de contacto de persoa física. Moi ben, Laura. Arán, cando estabas presentando a presentación sobre os textos legais que se necesitan nunha páxina web, pregunta se iso é solo para casos online, teñen un carácter máis técnico que xurídico, certo? Solo para casos online, non lle entendo moi ben a pregunta, porque en principio, bueno, digamos, isto solo é aplicable, esta última parte da presentación, solamente é aplicable ás webs, ás páxinas web. Entón, o aviso legal témolo que incorporar en calquer tipo de web, non solamente nas web que teñan e-commerce. Non sei se se refería a eso, se el me pode aclarar algo no chat, porque eu non vexo o chat, tamén teñeme que reportar, entón, se podedes ir aclarando. Realmente, na web temos que incorporar todas estas informacións que eu decía en función de, evidentemente, e-commerce, se non o temos, pois non vamos a ter que ter o condicionado, pero calquer web ten que ter aviso legal, calquer web na que se recollan datos ten que ter unha política de privacidade, e calquer web ten que ter a información acerca da política de cookies visible e configurable.
Non sei se con isto lle respondo a Arán, pero bueno, se non, el si me pode aclarar un pouquinho máis. Perfecto, se non, se aínda sigue conectado, que nada, que relanza a pregunta ou algunha aclaración se non lle quedou claro. Isabel volve a preguntar e di, como cumplo la RGPD se inserto el email desa empresa o autónomo en un directorio? A nivel técnico es posible. ¿Cumple la RGPD? É diferente se é unha empresa a se é un autónomo, porque se é un autónomo son datos personales. Por lo tanto, non podería insertar en ese directorio os datos do autónomo a menos que conte co seu consentimiento. Vale? É verdad que hai unha excepción que contempla a LOPDGDD, o artigo 19, digo porque por si Isabel quere buscalo, que establece unha excepción para os datos de contacto a nivel empresarial. E entonces, pero é moi restrictiva. Entón, aí habría que valorar o caso concreto. Entón, de inicio, se os datos que se insertan no directorio son de empresa, insisto, non habría ningún problema. Si son de autónomos ou profesionales, habría que valoralo. Vale. Perfecto. Arán parece que sí que lle quedou clara a resposta, así que continuamos. AC pregunta, cal é o procedimento para acreditarse como delegado de protección de datos? Pois isto é a resposta típica de me alegro de que me hagan esta pregunta. Entendo que estará el interesado en ese proceso, é un proceso duro. Eu vivín ese proceso e é un proceso, primeiro, para acceder a certificación, hai unha serie de entidades certificadoras acreditadas. Na páxina web da Axencia Española de Protección de Datos podedes acceder, hai un apartado de certificación de DPD e aí está toda a información. E aí tedes as entidades certificadoras, enlaces ás webs das entidades certificadoras e aí podedes ver, basicamente, un proceso no que para acceder hai que acreditar, en primeiro lugar, unha experiencia. Ou, se non tes a experiencia, tes que acreditar unha formación, unhas horas de formación. E unha vez acreditada experiencia ou formación, hai que pasar por un examen moi complexo. Isto é así. Quero dicir, hai poucos certificados porque o examen é moi complexo. Hai que estudiar, digamos que é moi amplio o temario, porque se o pensades, aínda que agora esta charla foi moi breve, a realidade é que esta normativa interactúa con moitísimas outras normativas e tamén coa tecnoloxía. Por lo tanto, hai que ter coñecementos tecnolóxicos e hai que ter coñecementos xurídicos. E aí entran moitísimas normas dentro do, digamos, do temario, pois está desde o ONS, Directiva NIS, hasta novas tecnoloxías que hai que estudiar, hasta as ISOs, hasta, bueno, en fin, isto xa o poden ver eles aí nese apartado da web da axencia que lles indicaba e aí vedes todo, incluso as tasas, o que costan os cursos e todo isto que non son baratos, dende logo. De todas formas, como ten o noso contacto, se quere máis información, pois nada, que se poñan en contacto con nós e eu explico, non hai problema. Estupendo, Laura. Bueno, Isabel, dachas gracias pola resposta que lle trasladabas e Fátima pregúntanos si podemos remitirlle os PDFs da presentación. Bueno, dende o problema é que nós non temos como tal o contacto, non, da xente que fala polo chat, entón ou ben se poñen en contacto co Centro Gallastec dende a nosa conta e nos lles trasladamos as presentacións ou directamente con Laura, non, na dirección esa de correo que está... Vale, pois que se poñan en contacto con vos e sin problema ningún. Bueno, Laura, pois ao final saliu todo estupendamente, tampouco nos excedemos moitísimo, non? Había que ter en conta eses problemas técnicos, así que nada, moitísimas gracias por dar esta presentación, non? Con tal experiencia coa que contas, grazas tamén ao equipo, por suposto, de Computer 3 por traballar de novo co Centro Gallastec e nada, sen máis damos por rematada a sesión, agradecemos que cubran a enquisa de satisfacción que aparece no chat, moitas grazas pola vosa atención e animamos vos a asistir á seguinte sesión do Gallastec. Moitas grazas, Laura. Gracias a vos.